queres facer calles por meu terreno. As calles por meu terreno. Dice si ades vos. Pregúntalle a Vilari. Bueno, sorpréndeme que hoxe o señor alcalde nos pida aos grupos da oposición que arrimemos o ombro cando levamos con este tema varios meses na prensa, según vostede, con reunión de veciños e con estes grupos non se reuniu en ningún momento, ni nos preguntou que pensábamos do proxecto que hoxe se trae aquí. O Grupo Socialista sí que lo paseo, pero non quere ese proxecto que se trae aquí. Na arriba un proxecto que na proposta non concorda co que está en riba da mesa. Entón, nos preguntámonos como se pode traer unha proposta ao pleno para adoptar un acordo cuyo punto B se refire a outro proxecto de outro arquitecto. A ver, alcalde, eu teño aquí o proxecto, os dous proxectos. Espera a súa explicación, porque xa lle digo, o que está recogido no punto B da proposta non corresponde co proxecto que hai aí, ni coa documentación, polo menos, que onte había dentro do proxecto. De todos xeitos, xa lle digo, nós non estamos de acordo con este proxecto, si queremos paseo, pero con outras alternativas, respetando os elementos que ali hai, non me vou a repetir máis, porque concordo perfectamente co que expuso o arquitecto Juan Rivas e que acaba de comentar Millán. Entón, por a nosa parte, este proxecto non vai a ter o apoio.